folga, tanto aquí en Compostela como na Coruña e en Ferrol, está sendo todo un éxito. Cada vez está sendo máis, a xente está participando máis nos piquetes, están parando as empresas máis facilmente. O que non podemos levantar é o pé neste momento, temos que seguir sendo contundentes nas concentracións, nos piquetes, en todo o que estamos a facer estes días. Sí que cambiaron moitas cousas, vale, a patronal está moi presionada, a patronal está moi molesta con isto, e estes 3 días que temos agora para a segunda convocatoria de folga dos vindeiros xoves do resto do mes, temos que volver a participar como hoxe. Sabemos que nas factorías os traballadores paran, porque están disparando, pero a patronal cada día presiona máis para impedir que os traballadores podan parar. Hai traballadores que todavía teñen moito medo. Mentre a patronal non cambie de actitude, pois agora non hai marcha atrás, hai que seguir para diante. O metal sale á calle despois de 25 anos e sale á calle hasta que a patronal colla e atenda a nosa petición.